Compañeiros, son as 12:06, estamos diante da Confraría de Pescadores aquí de Burela. Dentro dos momentos van chegar os reis, a xa institucións, está o presidente da Xunta, a alcaldesa de Burela. A seguridade aquí é extrema. O meu compañeiro Fran vai ir por un lado e vou ir por outro. A ver como facemos esta reportaxe, pero prometemos sacar algo de proveito. Aquí está, concretamente, 12:27. Saúdo institucional, presidente da Xunta e o rei. Aí está a raíña, ministro Planas que vai detrás, delegado do goberno, alcaldesa, a conselleira e o resto de institucións. A partir deste momento, o meu camiño e o de Fran sepáranse, pero iso non me impide contarvos o que está pasando. Ás 12:37 os reis reuníronse con 3 redeiras e despois con 4 estivadoras que lles explicaron a importancia da muller no mar. 2 destas mulleres son nai e filla. Sinto non poder dicirvos quen é quen, pero lembrade que eu non estou aí neste momento. 12:53, momento selfie. Puidemos falar con algunha xente. Patrón, que tal? Como foi? Que tal, biche? Moi ben, moi ben. Foi o saúdo que vos estivestes máis cerca deles que a nós. Como foi? Moi ben. Sí? Sí, moi ben. Dixera nos íbamos comer con eles, pero non temos tempo. Deu chamán? Apertou ou non? Normal. Normal, non, nin moito nin pouco. Como che deu? Fa ver, eu son Titi a la raíña. Hola! Pero ti fixeches un triqui-tri. Un pouquinho. Como foi? A ver, faime como foi? Tracatrá. 12:59, soben o barco histórico Raíña do Carme. Primeiro intento de saúdo. Non hai saúdo. Agora si, segundo intento, saúdo. Hola, majestade. Compañeros, mándannos un bus porque imos ir agora a Lonxa. Isto, viaxe en bus. Onde imos? 13:17, chegan a Lonxa e saúdan os mariñeiros do Breogán 1 que acaba de chegar do Gran Sol. Antes de que nos voten, imos preguntarlle a Noé, o patrón. Que contaches os reis? Pois as artes de pesca que utilizamos, as profundidades onde traballamos, sobre todo a arte de pesca, o que é o aparello, e que vai unha sardiña e un anzuelo en cada... Que os coñecías? No. Caeronche ben? Sí. Nada, xa nos votan. Pero antes, Fran consegue gravar un simulacro de poxa. O rei leva unha caixa de pescada por 21,05 euros. Non creo que a leve a Madrid. Ou si? Volvemos subir ao autobús que hai que ir ao Concello. Son as 2 e os reis chegan á casa do Concello. E máis selfies. Intentamos falar con algunha xente máis. Estabas aquí? Aquí mismo. Tocáchelos. Toquei os dous e Alfonso Rueda tamén e os demais. Tamén tocaches a Alfonso Rueda? Tamén. Podo cheirala? Sí, a sudor, claro. Cheira a rei, Cheira a rei. Era suave? Sí, moi ben. Outra vez que nos votan. Empezan a tocar os gaiteiros. Saúdo institucional e saúdo co Burela Fútbol Sala Feminino 7 Copas da Raíña. Para un momento, que nos atenden. A ver, que tal? Como foi? Muy bien, muy ¿Sí? bien. Una experiencia surrealista. Todo... Fueron muy agradables, la verdad. Éranos muy cercanos, éranos a Noraboa por todo conseguido. A camiseta do rei íalle algo pequena. Tope a En moda. deporte hai que levala axustada, non? Para que non agarren, 14:38 marchan e nós. Bueno, compañeros, isto foi todo o que deu de sí esta mañá convulsa en Burela. Marchamos.